Que tal? Benvidos unha vez máis ao Semanal Compostelán. Son moi variados os asuntos que van conformar este resumo informativo, pero quizáis o tema máis reiterativo é o das obras. Santiago leva ano e medio ca construcción do túnel de Conxo, agora piques de rematar, e por iso acudíamos ata os comercios da zona para coñecer de primeira man como viviron os últimos meses e as perdas que lle supuxeron as obras. Tamén os veciños de Vista Alegre están cansos da lentitude das reformas e o Edil do PP criticaba a ineficacia do goberno. Ademais, outro O asunto que deu moito que fala esta semana foi a peonalización da rúa de San Pedro, pois aínda son moitos os despistados que non se decatan da nova situación. Imos ver estes e outros asuntos día por día. O os veciños e comerciantes de San Pedro iniciaban a semana ca nova realidade, a peonalización da rúa. As opinións respecto ao tema varían moito. Alguns ven con vos ollos que sexa peonil, posto que apenas usan o coche e así transitan pola rúa con maior seguridade. En cambio, outros lamentan a reducción nas liñas dos buses. E moitos comerciantes amosabanse preocupados polos efectos que poida causar sobre a clientela que empregaba o coche. Xa pasando a asuntos do Concello, o alcalde visitaba as instalacións da cociña económica para coñecer o estado das obras de reforma que se están acometendo no inmoble. E ca chegada do verán, chegan tamén as iniciativas que axudan a conciliar a vida familiar. Son moitos os pais que traballan e que precisan axuda para que os fillos non queden sos na casa. A Fundación Granel organiza con esta idea o verán experimental, no que os cativos fan diversas actividades cas que se divirten a vez que fomentan a súa creatividade. Esta foi a primeira gran reforma que se acometeu na cociña económica dende que comezou a funcionar la por 1891. As instalacións xa están case listas e abrirán as súas portas para un xantar de inauguración o vindeiro día 20. La inauguración será el día 20 y luego la, el, la inauguración, digamos, funcionando ya esto, sería el día 1 de septiembre que como todos los años, el mes de agosto, se sirven las comidas en el Colegio de la Salle y todo el personal de la cocina económica pues estaremos de vacaciones, aunque claro, nos va a tocar el traslado de muchas cosas y dejar San Francisco tal y como estaba, que es lo que nos han pedido los franciscanos. O alcalde achegábase o seu edificio da Praza de Irmán Gómez para coñecer como está a quedar esta rehabilitación que permitirá ás fillas da caridade dar maior e mellor servizos que máis o necesitan. El aforo es mayor porque antes teníamos 94 puestos y ahora vamos a tener 116, pero como además es autoservicio, pues la gente va pasando y me imagino que daremos pues en torno a 160, 180 comidas como se daban en el momento que estábamos aquí. El ir a San Francisco, pues entre otras cosas, la gente se ha despistado un poco y, y también les queda más lejos, no quedan aquí en el cogollito de la ciudad. e entonces ha bajado un pouco el número. Eh, sabemos que cuando volvamos aquí pues muchos que non han ido a San Francisco volverán. E que ademais de comidas a cociña económica conta con outros servizos como un centro de día. prácticamente todos los que vienen al comedor en horas diferentes y bueno pues pueden eh, tener actividades lúdicas eh, tienen la prensa la televisión y luego se hacen talleres pues de, de manualidades talleres de bueno de, según la programación de cada trimestre que es, así es como hacemos y ahí pues pasa muchísima gente hay también servicio de duchas servicio de teléfono Como saben, a cociña económica seguiu prestando o seu servizo dende o albergue de Xoan 23. Ademais das seis traballadoras e seis irmás da caridade que ali están cada día, cantidade de colaboran medio cento de voluntarios. O pasado Benres facíase realidade a peonalización da Rúa de San Pedro. Así o paso queda limitado aos residentes e aos vehículos de carga e descarga e ademais eliminanse cinco das seis liñas de bus. Tras unha fin de semana que coincidiu cas festas do barrio, os e comerciantes e veciños iniciaban a semana xa a realidade que terán a partir de agora. Apenas se vían vehículos atravesando a rúa e os que o facían levaban un bo susto a toparse ca policía local no medio de San Pedro. Iso sí, polo momento, fan labores de información e non se sanciona. A nova realidade leva moi pouco instaurada e os comerciantes aínda non tiveron tempo de sacar conclusión sobre se afectará ou non as vendas. Non obstante, hai preocupación pola incertidume. Non sei como resultará a causa, pero me parece que non vamos a adelantar nada con eso porque elimina si sí, tráfico do barrio, pero tamén xente. Esta setiembre, outubro non nos sabremos porque ahora coincide coberao, entón esto está máis parado de todas formas. Despois sobre setiembre, outubro que empete nos colegios e todo o movimiento normal de xente, cando se vai a notar. Nos pillou abrir el, el sábado que foi festivo aquí la fiesta de San Pedro, entón claro se empieza a notar esta semana. A ver qué, qué tal funciona la gente que camina, pregunta o que viene o no para. A ver, porque la mayoría de nosotros que tenemos vienen en coche. Los, los, los clientes que vienen nos llegan es en coche. Como ha doy de ocurrir ante un cambio de opiniones para todos los gustos. Y e otros comerciantes de Rúa de San Pedro ven con bozollos que se echa peonil. e más, incluso agardan que se elimine de todo o paso dos vehículos. Non hai máis que ver calquer pequeno povo que vayas por aí, vas a Boiro, a única calle que ten xente é a peatonal. Ti te vas, non sei, pero a Coruña, a Lugo, Pontevedra, non hai máis que ver a xente que se move por Pontevedra, porque a zona bella pues, está toda peatonal. Non sei. Eu penso que é moi, moi beneficioso. No que respecta aos veciños da zona, as opinións tamén se dividen. Hai quen non adoita pasar pola rúa en coche e prefire que sexa peatonal para circular con máis seguridade utilizo o coche, pero por aquí paso de Pascos en viernes, quer decir por aquí non o utilizo. É o autobús, sí, que veño moitas veces tamén, pero, bueno, a mí para andar non é maravillosa. E hai a quen xa afecta non poder pasar pola rúa no coche ou que se eliminasen cinco dar seis liñas de bus. Claro, tuven a aparcar a la na plaza e ora vir andando. Principalmente os autobuses, que debía de haber máis, poñen un solo, a nos, por exemplo, o nove, quitaron, non lo debí por aquí total non é, non é peatonal, porque se sube algún coche, un non vai tranquilo polo medio da carretera. Non lle veis que chamen isto peatonal. Alguns comerciantes e veciños tamén se queixaban da falta de información, pois consideran que se instaurou a medida con brusquidade. Puedo hablar con el mijo. Hola, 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 hola. Hola, quita, me llamo hoí. Libres, educados, creativos e divertidos, así son os rapaces e rapazas que estes días están a desfrutar un ano máis do verán experimental na Fundación Granel. Hacemos teatro. El teatro eh que lo hacemos en un ahí en un patio. Merendamos e nos disfrazamos. Aora vamos a hacer una peli e tamén robot. Me enseñaron a pintar muy bien con los pinceles. Y descubrí que con el amarillo y el blanco se, se, más, se, se sale dorado. He hecho tantos amigos que son... Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis. Seis bolas, profes. Pintar y bailar. No me gusta bailar porque y además no sé bailar. Yo nunca fui... A la Alameda, e vai a ir mañana de excursión. Unha oferta artística creativa, como non, para facilitar a conciliación nas familias. Vinimos aquí porque me nació unha hermanita pequena, el 26 de maio, entón mis padres están moi atarretados con ella, tienen que ir al médico muchas veces con ella, outra vez... por mi madre tienen reuniones, tienen de todo, entonces yo y mi hermano nos quedamos aquí para que no tengan que cargar con nosotros los abuelos ni nada de eso. Yo vivo en Lisboa, entonces cuando mis padres me dijeron que iba a pasar dos semanas con mis abuelos, entonces me dijeron que iba a venir a la Fundación Granel y no me imaginaba que iba a ser así tan guay. Porque no podemos quedarnos en casa con maru po. porque se si nos quedamos tantos días con ella en casa, se vuelve loca. Arte contemporánea adaptada aos máis pequenos e transmitida a través de xogos onde o que prima é o diálogo co corpo e a liberdade. Traballamos moito co corpo, moitísimo, moito, facendo formas co corpo, eh, con, pois pues agora como estamos con... Con isto estamos eh, traballando caixóns que, que, que chamo eu, que traballamos todas as partes do corpo a nivel de expresión É un fluir constante de, de, de creatividade e, e liberdade. Eu deixo moitísimo que eles creen e creen e creen e, e saquen todo o que teñan que expresar. Está tranquilo, está fora. Está tranquilo, está fora. Para os responsables deste verán experimental, o máis importante é que os nenos e nenas traballen as artes desenvolvendo un pensamento propio. Traballar cos nenos dende a súa propia creatividade. Entón, todos os traballos que eles realizan, nos damos unhas premisas, traballamos con ele e traballamos tamén moito o pensamento. E moitos pais agradecen que, dende, dende o seu propio pensamento dos nenos, podan traballar posas artes e podan expresarse. Ata o vindeiro 29 de xullo da Man de Aula de Ideas, a Fundación Granel é unha festa de arte, xogos e a creatividade máis auténtica. ¡Hola! ¡Adiós! Hai uns días que comezaron as rebaixas e o martes achegámonos atas cancelas para falar cos compostelans que decidiron apurar e facerse as súas primeiras compras con desconto. Este día tamén visitábamos as obras do túnel de Conxo a pique xa de rematar. Os comerciantes da zona espuñannos as súas queixas pola tardanza das mesmas, pois fai casi un ano e medio de cortes de tráfico e falta de aparcamento, algo que troxo como consecuencia unha reducción da clientela. E xa, no ámbito cultural, acudíamos ata a casa do cabido onde se inauguraba unha exposición de pezas do artista compostelán Camilo Otero, falecido no 2003. Eh, me compré un bolso e un par de camisetas. Unha chaqueta, cosas para os niños, basicamente, eh, unas pelotas, roupa para ellos. Unos zapatos e un bolso para unha boda. Unha camiseta que se pode poner así, dos dos lados así. As rebaixas xa levan días en marcha nas tendas de Santiago. E que ata hai uns anos os descontos do verán comezaban o día un de xullo, pero agora son moitos os establecementos que optan por poñer as rebaixas antes desta data. Se nos damos un paseo polas tendas, vemos xa descontos que chegan a tos 70% e observas igualmente un gran movimento de xente. Con todo, ainda que a maioría espera as rebaixas para mercar o que necesita por un prezo menor, hai moitos que non poden evitar picar na nova colección ou que non lles importa mercar noutras épocas do ano. Comprei un par de cousas, camisetas e pantalóns e tal, pero va, que non vin a rebaixa, sabes? O sea, vin de casualidade e eh, encontrei e tal par de cousas de, de nova temporada tamén, así que non... Amigos das rebaixas. Viñamos dar un paseo e tal, e eh, cadrou que estaba de rebaixas. Pasa que acabas picando en la nova colección. O sea, te das unha vuelta, ves, como ya lo tienes todo moi visto, acabas comprando cosas de nova colección. A maioría dos que se achegaban os xa rebaixas queixábanse de que aínda non hai grandes descontos e ademais explicaban que gran parte da roupa é de temporadas pasadas. Poca, poca, poca. Hai poca todavía. Poca cosa. Quitan lo novo e ponen lo viejo. Sempre <laughs> pasa así, eh? Non ponen lo de la temporada, eh? En ningún sitio. De momento está todo un pouco carillo. O sea, eu esperaría un pouco máis a venir un pouco máis tarde. Creo que depende da de tienda. Pero, bueno, sí que hai cosas que están un pouco desfasadas. A veces veo precios que deberían estar más rebajados, pero siempre hay algo que está bien. Os composteláns gastarán este ano nas rebaixas unha media de 120 euros. Fai casi ano e medio que comezaban os traballos para construir o túnel de Conxo. Foi un traballo moi complexo e que comezou con lentitude para a desesperación dos veciños da zona e os comerciantes. Os continuos cortes ao tráfico e a falta de aparcamento produciron un efecto moi negativo sobre os negocios, que viron mermada a súa clientela. Agora, co paso inferior xa aberto, os comercios máis achegados á zona das obras están desexosos de que chegue a data na que por fin remate todo para así voltar á normalidade tuvemos a carretera cortada durante 15 ou 16 meses, entón perdimos moitas ventes, non só o negocio meu, senón todos os negocios que hai aquí na zona de Conxo, E xa che digo, despois, desde o Concello, pois tiña que facer un poquinho a vista un poquinho máis gorda e deixar un pouco máis, pois, unha zona de aparcamento mentre as obras non se remataran, non? Porque o local é meu, senón aquí é imposible. Non podría estar. Y ahora con la rebaja sí que estoy liquidando porque quiero hacer un poco de reformas. Voy tirando, pero fatal, hay muchos gastos y bueno, sí que se notó. Y todos, el bar de alado, lado, todo el mundo. Esperemos que mejore un poquito. No sé, es que si no ya, me, ya cierro. Os comerciantes explicaban que cando máis lamentaron a presenza das obras foi na época de Nadal, cando adoitan ter máis vendas cliente, cliente non chegas a perdelo, porque o cliente, olha, que non poida aparcar, busca a vida e ben, ben. Pero que o sobre todo en Navidad, e, pois nessas festas, pois olha, hai moita xente que pois que ven a buscar bicicletas de nenos, entonces olha, ve que non hai sitio para aparcar e o a xente que vai é o fácil, vai a un centro comercial, pois ao Corte Inglés, de Gazlón, etc. non? E, e buscas a vida, e claro, nessas fechas sí si que perdemos moitas ventas, sobre todo en, en venta de bicicletas de nenos. Puf. pois, pues, llevamos aquí encerrados desde Navidad y no trabajaban. Entonces estaban eh nos cerraron justo en la época de más ventas. Y se notou claro, muchísimo. Con todo, sempre hai que saca proveito da situación e logra ver a cara positiva das obras. A se nota porque viñeron os obras a comer aquí e eh? ojalá duraran un ano máis, por mí. A ministra de Fomento en Función, Sana Pastor, confirmaba o pasado xoves nunha visita que fixo a cidade que as obras do túnel estarán rematadas antes do Día do Apóstolo, o que ainda é unha incógnita e o proxecto de humanización da superficie. Está prevista a súa licitación tamén este mes. A casa do Cabido na Praza das Praterías estrea exposición grazas ao consorcio. O inaugurouse a mostra Camilo Otero Raíces de Compostela, un percorrido a través da obra dun dos creadores fundamentais da segunda metade do século XX en Galicia. Falamos de Camilo Otero, falamos eu penso que dun artista picheleiro, compostelán, en fillo dunha peixeira da, da Praza de Bastos e como decían aquí dun libreiro da da Rúa, da Rúa Nova. Eh, pero a maiores de todo o vencello que ten que hacer, falamos de, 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 un artista que eu creo que marcou unha época na segunda metade do século XX, que foi capaz de mesturar eh, tradición con, con vanguarda, de abrirse a, a, novos, eh, a novos camiños. Camilo Otero iniciou a súa viaxe artística nos anos 50 na Escola de Artes e Oficios de Santiago. Despois foi a París onde desenvolveu a súa carreira, sobre todo como escultor. Non en tanto, sempre estivo moi vinculado a súa terra natal. Outro vínculo clarísimo, o primeiro vínculo coa arte de Camilo Otero tamén se se produce nesta cidade, xa que eh, dá os seus primeiros pasos na Escola de Artes e Oficios de Santiago de Compostela e ali entra en relación entre outros con artistas da talla de de Francisco de Francisco Asorei. Unha relación habitual con Santiago de de Compostela eh, hai cada vez uns vínculos afectivos maiores, visita visita Galicia todos os anos e eh, e logo posteriormente tamén hai esa relación co Pórtico da Gloria O fillo e o irmán do artista, falecido en 2003, tamén acudiron á inauguración desta exposición que agardan poida facerse de xeito máis amplo no futuro. A mostra estará na Casa do Cabido ata finais de setembro. O horario de apertura é de martes a domingo de maña e tarde, excepto os domingos, que pecha polas tardes. O mércores o voceiro do PP Agustín Hernández visitaba as obras de Vista Alegre e reuníase cos veciños da zona para comprobar o estado das mesmas. O edil do PP indicaba que as obras non avanzan o ritmo necesario e o mesmo opinaban os veciños de Vista Alegre. Ademais, o mércores falábamos cun home que é todo un exemplo de superación, Salvador Jiménez. Tras seis días de andaina dende Ferrol, chegaba a praza do Obradoiro e facía o cunha amputación transfemoral. Dende logo, é todo un referente para as persoas na mesma situación. Cinco días despois de que a Xunta de Goberno aprobase licitar a terceira fase das obras de Vista Alegre, o voceiro do PP mantivo un encontro cos veciños para comprobar con eles cale a situación destas obras que levan moitos meses de retraso. Agustín Hernández asegura que o Executivo Municipal está dando un exemplo máis de falta de xestión, xa que os traballos non avanzan o ritmo necesario. Non existe xustificación para que a situación do barrio xesa que podemos comprobar. Hai unha absoluta falla de operarios nas obras, de feito, pois, comenzaron estas obras a segunda fase con máis de 20 empregados e agora, pois, únicamente hai 4 persoas traballando, hai moitas zonas totalmente abandonadas, existe un evidente eh, perigo. Unha visión que comparten os veciños que critican que non exista unha comunicación fluida entre o goberno local e a asociación. o si goberno municipal que prometió comunicar, se empedara a su, comunicar, comunicar, non comunica, comunicación cero, que les vou dicir aos veciños? Están cansados, claro que están cansados. Llevamos moito tempo e llevamos con ese túnel aí cuatro ou cinco meses muerto de risa. El porqué? coquero obstáculo que encuentran, ou non hai técnicos ou no saben. E gestionarme parece que non tiene moita idea. ¿eh? O PP levará a pleno unha proposición instando o goberno a acelerar os traballos e a tomar medidas que melloren a seguridade na zona. moi satisfeito de cumprir un reto persoal que levaba anos querendo facer. Así se sentía hoxe Salvador Jiménez o chegar tras seis días de andaina dende Ferrol ata a praza do Obradoiro. Pero Salvador non é un peregrino máis, pois as dificultades propias do camiño tivo que sumar a maior delas, unha amputación transfemoral. ...a pesar de todo, empeño y asgañas... ...fueron más fuertes que impedimentos... ...logrando percorrer en seis días... ...un total de 102 kilómetros. La "...dificultad la de, la de cualquier persona normal... ¿no? ...andar tanto tiempo, tantas horas... ...y evitar que no tengamos roce con, con una prótesis femoral... ¿no? ...sobre todo en el encaje... ...que es donde puede tener a, en el apoyo isquiático... ...en, el, en la, ingle, la zona inguinal y todo eso... ...y por lo demás, la verdad que ha sido un camino... ...que ni yo me esperaba que iba a conseguir hacerlo... ...por, por, por la cantidad de horas y la cantidad de kilómetros que tenían... ¿no? ...el total del camino que teníamos previsto eran 112 kilómetros... ...yo el primer día me lo tomé tranquilo... ...porque no sabía si lo iba a conseguir... ...entonces hice la mitad de la etapa... ...porque nosotros con 102 kilómetros... ...me dijeron que tenía bastante para la Compostelaña... ...y a partir de ahí pues yo vi que hice los 10 kilómetros perfectamente... ...y seguimos todos los días haciendo las rutas completas... ...había rutas de 22 kilómetros y perfecto, sin ningún problema". Durante a experiencia tivo a súa disposición dous autobuses por se si algún día non daba completado toda a etapa e, sobre todo, algo que lle deu moitos ánimos foi a presenza das súas fillas pequenas, das cales se sentía máis orgulloso cada el mesmo. Las dos niñas mías, por ejemplo, con 5 y 7 años, han hecho todos los días la mitad de la etapa, 10 kilómetros diarios. Que para mí, vamos, es un orgullo. Más que, más que decir lo, lo que he conseguido yo. Una de ellas está pelada de corazón. Los médicos nos recomiendan también que tengan siempre actividad y, y, y te, intento educarla en la actividad física. Yo practico mucho deporte diario y me lo he tomado como, como una cosa más. Salvador Jiménez é delegado da Asociación Andade en Málaga, organismo que naceu para axudar as persoas amputadas e defender os seus intereses. De feito, o colectivo viaxará a Madrid para protestar contra o Ministerio de Sanidade, que dixo que quere rebaixar ainda máis o orzamento para as próteses as prótes que temos dos do, social son bastante sinxelas, as prótes moi antiguas, bastante antiguas, non, nos dan as, a, as biónicas, non nos queren pagar, só as mecánicas, e xa un hidráulica que queren sacar tamén, por iso estamos competindo co Ministerio de Sanidade de Madrid, porque queren fer un catálogo común, e nese común, e nos queren rebeixar as prótes, se a polas ainda máis, as potes menos eficaces, porque costa menos, claro, iso vai sempre por, por, por coste, por recortes. E no o 26, temos pensado fazer unha manifestación en Madrid, estamos artellando, a ver como todo en conjunto, un conxunto, todos os deputados de España, de todas as delegacións, a empresarios en Madrid o no Ministerio, para protestar contra este catálogo común, porque indo o rebaixa máis co, co que tiñamos, que xa era malo, o peor de Europa, sacando Portugal e, a Bulgaria, e Italia, O valor e o empeño de Salvador por conseguir levar unha vida normal, sen deixar que lle afecte o seu problema, é sen dúbida un gran exemplo para todas as persoas na mesma situación. Os xoves coñecíamos a programación das festas do Apóstolo que comezaran o vindeiro benres día 15, dende o Concello explicaban que a pretensión deste ano foi facer unhas festas para todos e deslocalizalas. É por iso que virán músicos moi diversos e ademais todos os concertos serán de balde. Este día, ademais, o alcalde recibiu os integrantes da primeira peregrinación ata Santiago dende Antártida. Todos eles chegaban ata a Praza do Obradoiro tras 4 meses de Andaina. E seguíamos con visitas internacionais, pois inaugurábase no mosteiro de San Martiño Pinario a Feira de Artesanía, Arte e Gastronomía Arte San. E a segunda vez que se celebra, este ano amplía o número de artesans internacionais e a súa duración. Diversidade, participación e democratización. Estes son os eixos nos que se baseou o Goberno Local para deseñar o programa das Festas do Apóstolo 2016, que, igual que o ano pasado, fai unha aposta decidida porque os festexos estean en todo o municipio. Así, o grosso das actividades enmarcanse no proxecto artellando con actuacións de teatro, música e circo que se van desenvolver en distintos barrios e parroquias. Son unhas festas democráticas porque todos podemos participar delas. Tamén acreditamos na na descentralización, que toda parte desta cidade merece ser celebrada e que todo veciño, toda familia merece que as festas cheguen á súa casa. Nestas festas do Apóstolo non hai cidadáns de primeira e de segunda. O Apóstolo vibrará do centro aos barrios e ao rural, deslocalizando tamén o impacto turístico Este ano as festas arrancarán o día 15 co pregón de Ángel Carracedo, que vende de sufrir un accidente de tráfico onte. No musical A Quintana estrearase cun concerto dos portugueses de Olinda. Que o noso pregoeiro, eh, que hoxe sufrí un, un percance, pero que está ben o doutor Anxo Carracedo, é eh, e a, e a persoa que, que abrirá as festas, é eh, o home que nos cura, que nos curará estudando a nosa xenética e un dos nosos referentes médicos e humanos. Esa mesma noite, teremos os portugueses de Olinda, que é unha das nosas cabezas de cartel, quizáis o grupo máis famoso de Portugal hoxe e que está presentando o seu novo disco por primeira vez en España. Outros nomes que pasarán pola Quintana son de Dandy Warhols, Charles Bradley ou Neneca. Todos os concertos son de balde. Ademais, hai clásicos das festas que se manteñen como a xornada do folclore galego ou o día do traxe galego. Recuperase tamén a Praza do Toural para os concertos que, ademais, se van celebrar noutros recunchos da cidade histórica. Máis de 70 peregrinos que xa se fan chamar os pingüirinos remataron o xo camiño de Santiago Antártico, aberto polos militares da base española Gabriel de Castilla no outono. Este grupo, acompañado de científicos que estiveron traballando no continente xeado, chegaron en barco ata Pontevedra. Dende ali fixeron a ruta a P, acompañados dun 60 membros da Federación Española de Asociacións de Amigos do Camiño, A su llegada fueron recibidos por el arcebispo Julián Barrio, el alcalde, que reconocía a grande carga simbólica de esta hazaña. Hoy queremos hacer este reconocimiento a todos y a todas vosotras eh, eh, por la carga simbólica que tiene el camino que habéis hecho y el origen del mismo desde la, desde la Antártida. ¿no? Entendemos que, que viene a, a reafirmar... Eh, ese dicho de que si todos los caminos llevan a Roma también llevan a Santiago de, de Compostela, ¿no? Y que vosotros sois un buen ejemplo eh, tanto de, de lo que significa eh, las, difer las, las diferentes eh, orígenes de, de lo que impulsa hacer el, el camino también como de la internacionalización de, de ese camino que este año vive un año histórico en cuanto a la, a la afluencia de, de peregrinos y al tráfico aeroportuario. ¿no? Foron un total de 14.705 kilómetros. En la Federación Española de Asociacións de Amigos do Camiño non poden estar máis satisfeitos de cumprir cas profecías do Códice Calixtino. Se cumple la profecía del Códice Calixtino en la cual habla de que llegarán a Santiago personas de los otros confines de la tierra. Entonces, pues, esta, este novo camino, Desde a Antártida, 14.075 kilómetros, supone un novo camino, unha vía marítima, que tamén poden aprovechar todos aqueles marinos para chegar con su credencial aquí a la catedral. O presidente da Xunta tamén quixo recibilos como merecen, celebrando un acto este mediodía no Hostal dos Reis Católicos. O mosteiro de San Martín Pinario converterase dende hoxe a Tobindeiro Día 17 nun escaparate de productos artesáns e gastronómicos de todo tipo e que proceden de todas as partes do mundo. Será grazas a Arteisán, unha feira de artesanía, arte e gastronomía que repite por segunda vez tra lo éxito acadado no 2015, con máis de 23.000 visitantes. Desta vez, ademais, quere superarse, e por iso inclué varias novidades. Entre elas, amplíase o número de artesáns internacionais. ...las principales novedades son eso... ...cuatro continentes representados... ...un crecimiento de más de un 35% en área expositiva... Eh, ...luego que vamos a tener todos los días conciertos... ...en el patio del claustro de variados estilos... Eh, ...van a gustar mucho... ...porque son los grupos, la selección de grupos es muy buena... ...luego tendremos todos los días tres sorteos... ...de una pieza de artesanía... ou o unha obra de arte que ceden los propios expositores. Tendremos eh, viaxes en catamarán por, la ribera, eh, por el, el río Miño ou el Sil, que son cedidos por la Diputación de Lugo, e, aparte, fines de semana para dous persoas con alojamiento, tren turístico e visita a unha bodega cedidas por o Consorcio de la Ribeira Sacra. Artesán é unha feira dirigida a todos os públicos e tamén a todos os gustos. Poderemos descubrir outras culturas, xa que hai moitos artesans procedentes de países. Soy artesana de Marruecos, de Bereber de Atlas. Viendo vendo, como lo ves, eh, alfombras Bereber, típico que se han hecho la mano con las cooperativas femeninas. Tengo también bolsos de cuero y joyerías. También podremos optar por productos nacionales muy diferentes. Venimos de Toledo y en este stand tenemos eh, producto de dos artesanos diferentes. Eh, nosotros hacemos eh, charrúa, hacemos todo con trozos de cuero diferente, en colores. Y Niño Rojo hace todo con eh, cosas recicladas: pantalones, telas y va montando bolsos y accesorios. Soy de Cuenca, capital, y bueno, pues aquí voy a ofrecer eh, juguetes artesanales con maderas macizas, con diseños propios y cosas tradicionales y antiguas. Vengo de Madrid. e lo que eu hago es artesanía eh, joyería en plata, todo lo realizo en plata, me gusta mucho eh, pues la en vez de utilizar joyería tradicional, eh, realizo joyería tradicional pero é basado en, en E, por suposto, tamén teremos a posibilidade de mercar produtos galegos. Iso sí, en Arte e para diferenciarse, hai que ser original, ou senón que yo digan o dono deste posto. Nosotros somos de Coruña, venimos de Coruña, es la primera vez que participamos en la feria y en nuestro stand básicamente podéis ver eh, productos para perros, sobre todo complementos, desde correas, collares, correa multiposición, manos libres, para no tener que ir pues, con las manos ocupadas paseando al perrito. A feira de entrada gratuita espera atraer este ano a máis visitantes ca na edición anterior, pois entre as novidades tamén inclúen a de ampliar o número de días. O ben reserguíamonos canova de que a Axencia Ferroviar Europea emitiu un informe no que aseguraba que a CIAF, a Comisión de Investigación e Accidentes Ferroviarios, non asegurou a independencia da investigación do descarrilamento do tren do Albia no 2013. O informe argumenta que a CIAF se concentra en que foi un erro humano, pero que non responde a preguntas esenciais sobre as causas a raíz do accidente. E xa pasando a outros asuntos, no concello a alcaldía anunciaba que a partir de agora a Praia Xallán contará cun socorrista. O accidente do tren Albián Santiago non se investigou de xeito independente como requiere a Directiva de Seguridade Ferroviaria. Esta é a principal conclusión da Xencia Ferroviaria Europea sobre a traxedia de Angrois que deixou 80 mortos e máis de 150 feridos na tarde noite do 24 de xullo de 2013. O documento encargado pola Comisión Europea abre a porta así a retomar de cero as pesquisas sobre o sinistro do tren, tal como reclamaban as vítimas. No informe, Bruxelas asegura que a composición dos membros da Comisión de Investigación tutelada por Fomento non se axustou a normativa comunitaria. Neste senso, os expertos europeos entenden que só se tivo en conta o erro humano sen ter identificado outras causas que implicarían responsabilidades en Adif ou Renfe pola falta de seguridade na vía. As reaccións ante esta noticia non se fixeron esperar. O alcalde cree que este informe pon luz as evidencias que moitos denunciaron dende hai tempo e pide que se depuren responsabilidades. Evidentemente, eu creo que o informe transparenta o que moitos estábamos a denunciar, non? E o feito de que no accidente de Angrois, a maiores das responsabilidades individuais, existiron responsabilidades colectivas. E estas nunca chegaron a ser asumidas, non? No, tanto no, eh, no proceso de investigación feito como, como logo eh, na suposta asunción desas responsabilidades, non? A xunta de goberno deulle luz verde oxe o xeo pagamento das expropiacións derivadas do xardín botánico. Tratase dun proxecto impulsado polo consorcio hai 12 anos e que quedou bloqueado por problemas entre particulares que veñen de solucionarse agora pola vía xudicial. Non en tanto salvado este escollo, o alcalde non quere garantir que este proxecto vallas a ir adiante. É moi, moi pronto para poder dicir algo respecto a un proxecto que estaba proxectado no ano 2004 no? polo consorcio. No? Evidentemente, a pregunta que eu fixen foi se si o proxecto le ha en 2004 porque hai que pagar as expropiacións. Bueno, eran cartos consignados e reglaos para ese proceso. ¿no? E hai unha sentencia judicial porque o proceso iniciouse que hai que abonalos. ¿no? Dito isto, evidentemente, eh, agora habrá que falar co consorcio e habrá que ver bueno, cal era a idea original do proxecto e valorar, pero eu non, prefiro non xerar expectativas porque a verdade é que o proxeto do xardín botánico enteréme por primeira vez hoxe, en xunta de goberno, e porque elevaba a eso, planificado en 2004, sin, sin que acontecera nada. Todo isto nunha xunta de goberno que aprobou unha subvención da xunta para contratar un socorrista para a Praia de Chaián. e a primeira vez que se conta con seguridade nesta zona de baño que tamén foi adecentada co objetivo de revitalizala como zona de esparcimento. Se as estiveran facendo traballos de desbroces, estado o departamento de Xanduro no que o condicionamento, sí que existe o compromiso de poñer un pouco en valor esos espazos naturais e o feito incluso da contratación bueno, pues dun socorrista por obra un pouco para valorizar esa, esa zona e poder darlle un uso axeitado. Na reunión aprobouse ademais o convenio entre a Xunta e o Concello para a realización de actividades de promoción nos xeodestinos Terras de Santiago e de Zatabeirós por un importe de 45.000 euros. E con isto damos por rematado o resumo das novas máis destacadas da semana. Vémonos a seguinte con máis actualidade. Moitas grazas por atendernos.